Bruno González, que é un profesor na Universidade Complutense de Madrid, non só é profesor na Universidade Complutense, sino que está nos grupos de traballo que están traballando nas Nacións Unidas para concienciar o mundo da importancia que ten as resistencias aos antibióticos. A verdade que eu xa pude escutar a súa charla é impresionante porque contounas o problema que se nos avecina. No ano 2050, se non aparecen antibióticos novos, timos un verdadeiro problema co que son os antibióticos. Entón, nesta concienciación que se está levando na súa campaña que leva a nivel mundial para todos os gobernos, quernos explicar o porqué vai haber esta restricción na utilización dos antibióticos, cal é a importancia que ten que o fagamos ben, que os utilicemos ben, porque que senón nos quedamos sin eles. Moita xente pensa que os antibióticos funcionan peor hoxe en día porque se fan peor e xa non se fan como antes, pero non é ese realmente o problema, senón que o problema é a gran cantidad de resistencias bacterianas que están aparecendo. Os microorganismos volvense moito máis resistentes a eles, e se non facemos algo por remedialo, iso vai nos implicar na propia saúde humana. Hoxe en día hai xérmenes que non responden ante ningún antibiótico dos coñecidos. É dicir, que como ti pilles unha neumonía por ese xermen, podes dar por morto. Entón, o problema é o suficientemente grave como para que lle prestemos a atención necesaria, e el vai se encargar mellor que a min de explicar cal é a súa importancia e as solucións que temos.